O imposto de circulación e a taxa dos vaos serán un 5% máis baratas para os veciños do Concello de Poio. Hoxe o seu alcalde anunciou a primeira baixada de tributos. Unha baixada de impostos histórica porque os propios técnicos da Casa fai anos que non recordan ningunha baixada de impostos neste Concello. Tamén se manterán conxelados o resto de impostos e taxas, aínda que Moldes adiantou que a intención do seu equipo de goberno é continuar reducindo os tributos municipais. A partir de aí, repito, é a primeira baixada que anunciamos. E tamén o quero anunciaros aquí que a nosa idea é ir baixando de forma gradual para non comprometer a prestación de servicios municipais esenciais. E para nós supón un gran esforzo, é dicir, estamos falando aproximadamente con estas dúas baixadas, tanto de impostos como de tasas, que roldaría a minorar os ingresos en preto de ou un pouco máis de 50.000 euros. O alcalde asegurou que a herdanza económica recibida limita a súa capacidade de tomar decisións neste eido. Así as cousas, asegurou que a redución do IBI continúa entre os seus obxectivos. Ser responsables, ser coherentes, temos que pagar débedas, temos que pagar préstamos, pero seguiremos apostando por ir baixando impostos de forma responsable. E por eso, en próximos meses, cando o Concello non lo permita a situación económica, iremos tamén a baixada do IBI. Moldes apuntou que Poio é o concello coa débeda máis elevada da provincia de Pontevedra e que está entre os 4 máis endebedados de Galicia.